premiados no concurso de contos de medo de San Maín. O primeiro premio, Sara San. Co título Que é o medo? A vida dá máis medo que as historias que nos contan ás 4 da mañá. Pregúntalle que é o medo a muller que vive cun monstro dormindo ao outro lado da cama, que teme que algún día os seus berros queden afogados entre 4 paredes tiñidas de vermello. Pregúntalle que é o medo ao neno que vive rodeado das fantasmas que a guerra deixa inexorablemente, ao neno que non coñece máis nanas que os estremecedores bombardeos, nin máis casas que as ruínas que escriben a dor na pupila de todos aqueles que as contemplan. Atrévete a preguntarlle que é o medo aquel que convertemos en demos ou por ser diferente, que engaiolamos nun cárcere de pecados por medo a que ame e que sexa quen realmente é. Pregúntalle tamén ás mulleres Frankenstein, que só buscan seguir os cánones de beleza que establecen con aires despóticos as revistas. Pensas que entre tanto botox non hai medo a non ser o que a sociedade quere delas? Dille a terra que che conte como se senten as torturas que lle facemos, que che diga que ten medo a morrer de calor sen ser bruxa queimada no lume. Así que si, se queres sentir medo, ve as noticias, le xornal, iso sí que provoca un arrepío instantáneo. Collín agulla e fío, e puxenlle a coserlle os ollos, para que vira o que eu vin. Despois cosinlle a boca, para que intentara dicir todo o que eu tratei de berrar. A continuación, collín cun pau e golpeeino, tan forte como el me pegara a min. Os veciños chamaron a policía, pero non viron nada. Así, el sentiría como a esperanza fuxía entre as súas mans. Por último, tireille gasolina, por riba. Collín un misto e prendinlle lume. Observei como ardía. Nese momento, inda que xa fixera 2 meses ende que el me asesinara, sentirme máis viva que nunca. E cando por fin pudenlle volver a sorrir, foi cando xusto antes de prenderlle lume berrame: "Vaite ao inferno". Eu xírome e mírolle aos ollos e dígolle: "Pero meu rei, de onde crees que veño?" Co corazón nun puño e armándome de valor, adentréme polo corredor. Ese corredor que tantas veces percorrera e que hoxe parecía extraño, fúnebre. O medo apoderábase de min. Instintivamente pegueime á parede. Semellaba que alguén ou algo me espiaba na oscuridade. Conseguín acadar o conmutador da luz, pero nada, non se acendía. A miña respiración fíxose cada vez máis forte. Quería correr, mas os meus pés non respondían. Estaba petrificada. De súpeto, o golpeteo das taquillas volveuse máis poderoso. O sopro do vento máis intenso. O pó revoloteaba ao meu redor, e da nada divisei unha silueta na escuridade. Era ela, tan fermosa, dunha fermosura vertixinosa que non se pode soñar, de beleza sobrenatural, diabólica, demoníaca, de ollos verdes, profundos, e de mirada hipnotizadora. Era ela, a muller que amei, protagonista da miña maravillosa historia e que agora se convertera en fantasma, e eu no lugar das súas aparicións. Desde que morrera, vira eses ollos suplicantes máis de 100.000 veces. Vía o seu rostro reflexado nas súas vaguas, unha e outra vez, dunha forma incesantemente dolorosa. Xusto cando el entreabía os beizos, como se quixese rogar pola súa alma, ela elevaba o coitelo e o cravaba de forma ríxida no centro do seu peito. E nese intre, unha dor comezaba a arder nas súas veas, e a queimaba. Queimáballe o corpo deixando sen respiración e quebrando o seu ser en 1000 pedazos. Ela choraba sen remedio unha e outra vez. Pero ela sabía que a súa expresión non reflexaba os seus sentimentos, pois vía o seu rosto nas vaguas del, igual que vía a súa morte. Como a persoa que máis amara na súa vida, a persoa que máis doce da súa amarga existencia, caía aos seus pés. O peor desa morte non era o feito de perderlle nas súas mans, non era o feito de que el vise a súa cara e non atopase no seu rostro o reflexo de todo o que estaba sufrindo. O peor incluso non era que ela non puidese evitar cometer acto tan atroz, posto que unha forza superior a sometía. Non. O peor de todo era saber que estaría condeada a facelo polo resto da eternidade.